Querido público, toda historia necesita o seu cronista. O que pasa é que esta que os eximos a contar non quere que o seu cronista a súa identidade. E que quere que a súa voz sexa de todos, que todos vivimos esta tragedia, aínda que cada quen avise dende a súa perspectiva. Así que nós seremos o seu coro. Toda tragedia que se prende ten que ter o seu porquinho coro. Non te parece que falo ben? Si, vostede fala moi ben, a que se dedica? Adiviñe. Pois... Todos vivimos nunha cidade moi particular, tan particular como o patio de casa de cada quen. Unha cidade na que nunca pasa nada. Pero pode pasar de todo. Como pasa en todas. Lembro do servizo militar, cando facíamos as prácticas de tiro coa rata. Para que gastar malas xa están? Hai algunhas que non. Pois a mí non morrer. Unha rata viva xa é noxenta, pero moribundo. Veña logo comigo. Aquí ten a casa do doutor Arrier. Non lle funciona o timbre porque é un pouco abandonada para estas cousas. Pero é moi boa xente. É unha gran doutora. Lástima que non se dé un pouco máis a barriga. Doutor Arrier, Deixe, non quero molestar. Xa eu... non me moleste, ao contrario. É que non quero a xente extraña, só por edificio. Que non lle pareza mal. Pero hai uns graciosos que se dedican a deixar ratas mortas por aí. Ratas mortas. O a medio morrer. Doutor André, Non me chames doutora, mamá. se encanta me empezar con ela. Esta é a señora... Encantado. Di que é unha xornalista que ven da capital. Sí, de feito, o meu xornal encomendou unha reportaxe e quería falar con vostede. Veña, pois pase. A miña nai é moi bromista, valía para cómica. Pois, vostede dirá. Pois, como lle dicía, o meu xornal encomendoume unha reportaxe sobre as condicións de vida dos barrios pobres dunha cidade tipo medio, como esta. Por iso estou aquí. Xa, pero por que quere falar comigo? A reportaxe debe tratar o tema sanitario e necesito datos. Unha muller que para no hotel onde eu estou díxome que falase con vostede. Tabu, chámase. Como? Tabu. Ah, sí, sí. Atendina aí detrás, por unha numbalxe. Moi boa persoa. Iso me pareceu, sí. Vostede hai tamén? Ah, Faloume maravillas. bueno, apenas me coñece, Unha muller un tanto curiosa, non? Por? Vive de hotel. Non se adica a nada en concreto. Pois, non sei, se a vostede lle pareceu así, a mí pareceme moi boa persona. Non sei. Poida que quede mal que o diga, pero non sabe as ganas que tiña dun café. Por eso lle ofrece. Non? Como sabía? É unha das súas moitas virtudes. Mira, sobre esa reportaxe, quería facerlle unha pregunta. Vostede dirá. Podería vostede contar a verdade? Sí, podería. Bueno, quero dicir, podería ser vostede absolutamente crítica. A ver,
pode sí, que é moi importante. Mira, o verán ese non é o festival en unha condición gratuitamente, por certo. Bueno, é que pagalle tampouco no Concello que se vou facer. Pois vai a tarde que levas, hoxe non faço un beso. Mamá, Que? o sea, que era día vou che cobrar a ti. O traballar non é non Bueno, filla. o análogo. Veña. Uns poucos días despois, a cidade, como diría, supuraba, sí, ese é o termo. A cidade supuraba ratas por todos os poros. Hubieran acentos desde a colega, desde os subidores, desde os jurados das obras. Aparecían en longas ringleiras, abanerándose e xirando sobre si mesmas, para morrer en galuz a beira dos seres humanos, cunha flor de sangue no seu fuciño. Algunas había que rematarlas a golpes porque non querían morir. Un día, ia paseando pola rúa e pisei a gozoso. Chao. Botei a man para saber o que era e... Cales son as últimas novedades? Por LUMS, 4.977 muertos por la peste y quemados por los servicios de limpieza. Miércoles 6.493, miércoles 3.346. O noxo, a ansiedade, a indignación da xente crecía en relación directamente proporcional á cantidade de cadáveres recollidos. Onte 1.482, hoxe 927. Cando esta mestura explosiva estaba a piques de reventar, o fenómeno cesou e a cidade respirou aliviada. Ai, pero que fai? Unha eternidade. O tempo que estou mirando de arriba. Unha eternidade. Agora necesito chan. Chan. Unha eternidade. Unha eternidade. Que é onde debería estar agora. Vale, vale, hombre, tranquilo. Tranquilo. Oh, señor, ¿qué pasó? Disculpe que a chamase, doctora. Es que non sabía quen. Non é por min, é que viña. Viña na porta. Que le parece? Pois un detalle que besase. Axúdeme a levantalo. No, no, no. Chan, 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 chan. Se non quere... No, é que non quero. É que non podo. Vale, vale, tranquilo, tranquilo. Cando vi o letreiro, pensei que estaba de coña por usar una expresión popular, ya me entiende. Estiven a punto de no entrar. Bueno, pois menos mal que o fixo, xusto a tempo. As veteras, por sorte, resistiron. Vai ser a duro dos días, pero non ten nada. Deu parte a policía. Eu? No, pensei que o primeiro era o primeiro. Pero o primeiro, sempre o primeiro. Bueno, non importa, xa dou cartero. Non fai falta, non fai falta. Xa las tuve, non fai falta a parte de Pero é o procedimento. É que non me gusta a policía. Nin a mí, pero tengo que ter unha declaración. Declaración de que? Por iso que lle pregunte. Pois por iso, a policía non pregunto nada. Chao, chao. Bueno, tranquilo, tranquilo. Tempo a verá, tempo a verá. Agora necesita descansar. Mire, vostede sabe se ten familia, porque alguén quería te la comer pola noite. Eu non a coñezo. Vostede non podería... Pola noite? Eu as noites teño unha actividade moi importante entre más. Bueno, estarei atento, pero... Eu volvo en 2 ou 3 días. Vale, vale, gracias, doctora. Vamos, veña, home, vamos. Un momento que le quito a esta. No hai que mentar a esta na casa do oeste. Vamos. Vostede é a doutora Creus, non é? Son, sí. Son da luz, a logo
pois a cidade pareceme fea, para que buscar outra palabra. A mí tamén se va. Pero a xente encántame. A xente, pois, é como de todas partes, non? Claro, por iso, en todas partes hai xente encantadora. Bueno, eu voume, que teño faena. Se cada quere vostede acompañarme, porque se lle gusta tanto a xente, nas miñas visitas hai dos espécimes. Pois non te diría que non. Pois non o diga. Pois non te o digo. Por certo, parece vostede unha xornalista. Rambert. Falou, sí, pero creo que non lle foi moita axuda. Pois ela dixo que quedaba encantada co campo. Bueno, non sería para tanto. Acompáñeme logo. Usted, sí. Por la ventana de mi casa vi que subía por la rúa doctora Rie. Seguro que o ven visita. Non so. No, ven con otra persona. Un policía, seguro. Diga que non estou. ¿Cómo le puedo decir que no está? Se está. Es difícil de expresar con exactitud lo que es, canto más o que no es. Bueno, pois diga yo o que queira, pero non estou. Pero, a ver, ¿a qué ven ese grito? Pois, a nada. É que a policía son como os médicos. Non se lo acaban atopando algo. Ah, buen día, doctora. Bo día. O señor Cotar no está. Quiero decir, no es que no esté, pero no está. O es como si no estuviese. ¿Me entiende? Pois non, a verdade que moi ben non entendo. Entiendo. Quiero decir, entiendo que no me entienda. Se cadra no me expresé bien. Es una de las mías grandes penas, expresarme bien. Pero a veces es difícil, ¿o no? Pois sí, sí que o é, sí. Sí. Pero se quiere, puede ir tomando mi testimonio a mí, un testigo de feitos. Non, señora, a mí non é policía, Non, estáme acompañando nas visitas, chámase Tabo. O señor Gran. Tanto gusto. O mesmo digo. É que tiña tanto traballo e tantas cousas na cabeza que ao final non dei parte á policía. Ah, no me parte. Non dei parte. Así que dije no me parte. No, pero se o señor Cotar non está, pois nada. Está. Señor Cotar está. Claro que está. Como se topa. Pois moi ben. No tocante á saúde me refiero. Bueno, por lo menos por lo de agora, que nunca se sabe. Esa es una precisión muy pertinente. A mujer que nos vende o peixe también estaba muy bien. Y de repente, ¡zas! Empezó a estar mal, comenzó a inflamarse los ganglios, salieronle bultos, ardía coafete. Falleceu aos 2 días. Moi malamente, por certo. Vos espécimes, sí señor. ¿Perdón? Non dicían nada. Bueno, gracias por todo, doctora. A vostede tamén, señora Cotar, un amigo para o que necesite. Acompaño-as, que vou deixar o consello. Hoxe é a día da patrona libramos, pero pedíronme que fora ali para rematar os asuntos. Mentras non me pidan que vaya por la noite, para mí as noites son sagradas. Adeus. Tamén iso de Cristo. Que é isto? Si un que te pillaba así arrugado, abafado. Disculpe. Tengo un mejor. Tenemos aquí que vaquear, están ahí molestando. Un raro que respiraba así medio raro. Empezaron a seguir bultos no pescozo, nos sobacos. Empezou a subir a febrera, pues, malísimo. E que tocaba correntina, banda do Ateneo. É que é raro, non? Bueno, a ver, nin tanto, tampouco se cuidaba moito. Que eu lembre, non fumaba, non bebía, comía san. Pero é que tocaba correntina. É iso que hai que ver. Pero, alguén que respira así algo raro, para que demonios se mete en tocar un instrumento no que hai que soplar? Quen se di así que os bultos eses non lle veñen de aí? Que toca pandeireta? Eu estou dos sopacos. A ver, é que está todo conectado. É como a boca de revuestra, que a auga entra moi ben por aquí, pero sai por alá. Non, Como que non? xa non sai. Merda! É a boca de revuestra que se volveu a entalar outra vez. Sempre igual. Vamos a levar a peladería, a ver se temos máis sorte. Foi o que lle pasou a Cristóbal, que non tivo moita sorte. Entalou. Vos espécimes estes tamén, doctora. Vemos outro día. Moitas grazas.
querido profesor. Por favor. Ustedes non me apoian chamar que hai alumna, así que... Moitas gracias por ir, doctor Castel. Pase, por favor. Non, grazas a vostede. Como lembrarse deste vello médico que xa debería estar xubilado. Pois verá, explícolle. Non foi falta. Ben sei que o que me chamou. Coñezo moita xente na profesión. Antigos alumnos como a vostede ou médicos en xeral. Constame que son varios que se atenden algún de outro caso. Sí, non? Agora mesmo a observación máis relevante xa non é médica, é matemática. Como? A suma. O médico coñece un par de casos, pero se o sumas o resultado é aterrador. Todo apunta que... Que? Todo apunta que estamos ante unha epidemia. De que? Dígame vostede. Eu tomei mostras e mandeinas a analizar. Estou á espera dos resultados. A mí non me fan falta análisis. Fixe parte da miña carreira en China e vi bastantes casos. O que pasa é que vai ser difícil chamar polo seu nome. É máis para os que mandan. A opinión pública é sagrada. Pero todo o mundo sabe que desapareceu de Occidente. Sí, todo o mundo. Menos os mortos. Entón? Entón, estamos de acordo. Pois sí, supoño que sí. En que? En que se trata de... iso. Iso, o que? A peste. Debo dicir exactamente iso, señora profesora. Pero non pode ser, a ver, toleamos o qué? A peste. Pero non pode ser. Non. Pois é evidente que estamos ante uns extraños casos de febre de carácter tifoideo. Un cadro clínico severo, con vómitos violentos, así como unha extraordinaria inflamación dos ganglios linfáticos que, en xeral, acaban de ceso. Pois o resto son hipótesis. E as hipótesis na ciencia, como na vida, son sempre perigosas. O que é perigoso é non recoñecer a realidade. Pura aterradora que parece. A realidade é que aí fora temos unha xente tranquila, confiada, unha xente que non se lle pode soltar así como así unha bomba de caza libre. Ten que haber unha certeza absoluta. Perdón por la demora. Tiña que pasar polo laboratorio. Di que feitas as análisis, creo identificar o bacilo da peste. Aí ten a súa certeza. Non. Que creen identificar, non identifica, creen. Bueno, a ver... Non, a ver, non. Identifican ou creen identificar? Creen identificar. Parece que hai algúns aspectos que non coinciden coa descripción clásica. O que autoriza as minas dúbidas. Porque recoñecerán comigo que estaríamos ante algo tan absolutamente inaudito hoxe en día que non podemos aceptarlo así alegremente. Alegremente. Por favor, doctor Castel, sexamos serios. Justamente o que intento. Vostede non sabe da capacidade dos microorganismos para mutar. Eu non sei se vai ter identificada a Yersinia pestis, unha irmá que se lle parece a unha prima ou é a mesma disfrazada folclórica. Por favor, Non señores. creo que teña dereito a falarme así. Por favor, señores, conservemos a calma. Ese é o problema. Aquí o máis importante é isto, conservar a calma. Por riba de todo a calma. Pero xa ve, señor prefecto, vostede foi a primeira en perder en canto lle falei a peste. Que se cadra para vostede o de peste que me un termo médico. Non, é máis, moitísimo máis, non sei. Pois por iso. Hai uns anos li un libro sobre as pestes nesta. Na de Constantinopla sei que chegaron a morrer 10.000 persoas nun día. 10.000 persoas nun día nunha cidade. Son números que de tanto que son acaban por non ser nada. Son iso, números. 10.000 mortos e máis ou menos o público de 20 teatros. Para tomar conciencia de algo así, habería que recoller a xente un domingo a saída de 20 teatros, metelos a todos en camións, levalos á praia, matalos un a un, e mosarlle os cadáveres todos amoreados por ao resto da cidade. E por riba da morea habería que poñer algúns que fosen moi famosos. A ver, non perdamos a perspectiva. O contagio masivo non está comprobado. Os parentes dos doentes que eu vi non enfermaron. O contagio nunca é absoluto. Se o fose, pois, teríamos unha multiplicación matemática tamén absoluta. Por lo tanto, un despoboamento fulminante. As ratas. Foron as primeiras que abandonaron a barca. A forza, claro. Morrerían unhas 100.000, atendendo a datos oficiais. As
as pulgas abandonaban as ratas. A forza igualmente. Poñamos que unhas 20 pulgas por rato. Claro, algo teñen que entenderse a las que non moren tamén. Señora prefecto. Perdón, é que quedei. 100.000 ratas. Se as pos todas en ringleira, cabeza a rabo, a unha media de 25 centímetros por rata, cantos kilómetros de ratas fan? Centremos. Resumindo, para meter esta epidemia, se non se detén por ela mesma, pasa, habería que aplicar as gravísimas, insisto, gravísimas medidas previstas por a lei. Pero para iso temos que recoñecer unánimemente e oficialmente que se trata de unha epidemia de peste. Só que, de momento, a certeza non é ainda absoluta. A cuestión para nosos médicos non está en se as medidas previstas pola lei son gravísimas ou deixan de ser. Están se son necesarias para impedir que morra a metade da población. O resto é asunto da administración e para iso temos unha prefecta. Desde logo. Sinceramente, ten vostede a certeza absoluta de que se trata da peste? Sinceramente, eu non teño absoluta certeza de nada. Pero é preciso que os expertos recoñezan unánimemente que se trata dunha epidemia de peste. Eu penso que o problema está mal enfocado. Non é unha cuestión de vocabulario, é unha cuestión de tempo. Entón, a súa opinión é que mesmo que non se tratase da peste, deberíamos aplicar as medidas previstas no caso de peste. Bueno, se lle vale así. Entón, temos a responsabilidade de asumirnos como se a enfermidade puidese ser realmente a peste. Só que de momento non anunciaremos. Chamaremos polo de agora epidemia. Estamos todos de acordo. Sinceramente, a min a fórmula é moi diferente. O que non debemos ser orar como se a metade da poboación non estivese ameazada de morte, porque entón é seguro que o estará. Pero hai medidas que só se poden tomar se se declara explícitamente a peste. Para o que existe a legislación. Certo, pero é unha legislación moi antiga. Seguro que atopo outros medios legais máis actualizados e menos traumáticos. Venceremos a epidemia, venceremos, xa verán, deixino da miña man, venceremos. Estábamos facendo as prácticas por se viña, E ben, xa estamos nelas.
máis insospeitadas e descobren dentro de si mesmas as bondades e maldades máis ocultas, as fraquezas e vontades máis arcanas. Coa peste pasou o mesmo. Todo o que Onde vai? Alto! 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 A verdade é que tampouco era tan difícil aclararse. Bastaba con ter un pouco de boa vontade, de entender que estábamos, como diría, nunha situación inédita, na que os compromisos, eran cosas completamente irrelevantes. Como te lo explicaría? Doctora, no le explique que esto si no acaba. Doctora, desculpe que me importune. Quería falarlle de un asunto moi importante, non? Pois dígamelo. Verá, é algo que hai días que só va a madurar, pero agora co sermón. O caso é... Podo falarme sen poder. Pois sí, preferiría. Mire, en 15 días, ou como moito, mes non será que vostede de gran utilidade. Os acontecementos van a superar. Pois sí, ten razón. A organización é moi mala e están escasos de recursos humanos. Pois sí. Eso tamén é verdade. A prefecto xa está pensando en sorpresos para os traballos máis duros. Sería unha infamia, como unha pena de morte encoberta. Non, teñen que ser persoas libres, voluntarios. Sí, pero xa se fixo un chamamento e con escaso resultado, certo? Porque se fixo pola vía oficial. Ten que ser a sociedade a que tome a iniciativa. A sociedade, outra abstracción máis. Certo. Por iso ofrézome persoalmente a organizar este voluntariado. Pois que te diga, a idea parece espléndida, pero teño que advertirlo. O traballo é moi perigoso. Sei non, e asumo o risco con todas as consecuencias. Pois toda a miña admiración. Pero por que? Non sei, podería decirle que porque sí, pero é que non sei moi ben como explicarlo. Como se fixo vostede dedicado? O sea, como sentiu esa chamada? Eu non senti chamada ninguna. Eu tiña que escoller unha carreira e escollín esta. Se cadra, porque era un reto para a filla de obreiro como a mí. Non tiña vocación logo. Pois nin a tiña, nin a deixaba de ter. Se a vocación é o que penso que pode que chegase máis tarde, cando vin de cerca o sofrimento, a morte, e sentín que nunca podería facerme a iso. E non pensa que nese sentimento hai algo trascendente? Non, por aí xa pasamos. Se se refire a Deus, máis lle vale que non crean, e que loite con todas as miñas forzas contra a morte, e que deixe de perder o tempo en mirar ao ceo onde está el calado, sen facer nada. Pero daquela, as súas victorias sempre serán provisionarias. Pois sí, sempre, xo sei, pero esa non é unha razón para deixar de loitar. Non, claro que non. Pero imagino, entón, o que debe de ser esta peste para vostede. Pois sí, unha continua derrota. A finales de verán, como les diría, a peste acabou compartindo todo. O común denominador absoluto. O común denominador, pero fale claro, profesora. Vale, falarei clarísimo. Todo o mundo tiña un amigo, un parente, un coñecido que caera víctima da peste. A sanidade ordinaria colapsou. E houbo que improvisar hospitais. Bueno, hospitais morredores tamén. Facíase o que se podía. Pois sí, e habilitáronse espazos colectivos para pasar a cuarentena. Cale, toda aquela xente remexida. Non podía pasar cada
Claro, é que ponían un policía en cada porta. Bueno, así tiraron e aproveitado o estadio, que total, para outra cousa, non se usaba. Ao principio, as mortes producíanse nos barrios populares, pero despois espallouse por toda a cidade. Iso foi pelo vento. A mí pasábame con que non había que tiver a contar de luz. As medidas foron cada vez máis restrictivas. Toque de queda, estado de sitio e, finalmente, a lei marcial. Disparaban aos que tenían fuxir na cidade. A ninguén lle importaba total interesar por voto máis ou menos. E despois estábamos en terros. A que vemos agora? Non creo que toda esta xente queira que entremos neses detalles. Un pouco de decoro. Comprendo, a mí tampouco me gusta pararles as cousas, pero a crónica quedaría incompleta, senón. Pídoles desculpas, resumireino ao máximo posible. Cerimonias suprimidas. Os doentes morrían lonxe das súas familias. E só 2 persoas podían estar presentes no cemiterio. Iso era moi triste do noso señor. Xa, pero en tempos de peste, esas consideracións carecen de importancia. O que importa é a eficacia. Ata que empezaron a escasear os féretros, e empezaron a gallar unha especie de sacos nos que metíamos cadáveres. A organización era moi boa. Cando o cemiterio non deu máis de sí, abriron unha enorme fosa común. Unha camada de mortos, outra camada de cal por riba, outra camada de terra, outra camada de mortos, outra camada de cal, outra camada de terra, outra camada de mortos, Como unha lasaña mortuaria. ata que a fosa xa non cabía ninguén máis nela. Entón, tiveron que utilizar a incineradora. Había xente que se saltaba o toque de queda e tiraban de flores cando pasaban. E os tranvías, traqueteando, percorrían toda a cidade co seu cargamento de flores e mortos. Ata que empezaron a escasear as flores, empezouse a perder os intereses por os mortos. Era mellor ignorar que remedio. Que boa man ten, señora. Que boa man. Bueno, o máis difícil fixo vostede, conseguiu a froita. Eu fixo máis sincero, espremela. Ah, boa tarde, doctora. Bonito día, non? Un bonito día. Desculpe, acabo de ter un déjà vu. Normal. Cantos días bonitos terá vivido xa? E que fai aquí fora? Desde esa un pouco no interno. Haberá que disfrutarlo, ou non? E como veo? Os tranvías xa non andan. Bueno, sí, pero xa sabes. Sei. Trouxome contar. Agora ten coche. Ah, sí. Un zumo. De que? Comemos. Pois sí. Pero só un pouquinho, porque quero que quede para a señora Tardo. Ah, vai vir a señora Tarro. Sí, e o doutor Castel temos unha reunión para falarmos sobre no que está a traballar. Por certo, xa me dixo o tabú que se uniu vostede ao voluntariado. Que le nega nada a esa mujer. Digo por ben, non é home secretario. É un termo un pouco rimbombante. Pero ela di que soy iso. Ocúpame das cuestións administrativas, esas cosas, o que ven sendo... Un secretario. Non sei de onde saca o tempo. Ay, de onde os acaba usted, doctora? ¿Tu tempo? A ver, que le dou un informe donde se... A ver. Oh, que é isto? Ui, perdón, iso é a miña novela, agora levo a comigo a todas partes. E cando tengo un loco, póñome a... É que as noites
chego tan canso que xa non dou. O informe é este. Ah, sí, pero... que curiosidade, é unha novela. Sí. Bótale un ollo. Pero é que está sen acabar. Xa supoño, pero... Ademais, a miña letra non é boa de entender. Non, a verdade é que... moi ben non se entende, non? É porque non me lee un pouco vostede. Bueno, se non lle parece mal, claro. No, que me va a parecer mal. Al contrario, para mí é un honor. Por favor, honórame. Os léame, por favor. Bueno, pues a ti la leo de nuevo. Sí, por favor. Nuna fermosa mañá do mes de maio, una elegante amazona percorría nunha soberbia egua alazá as avenidas floridas do bosque de Bolonia. Que le parece? Pois que é un comezo que excita a curiosidade por coñecer o resto. Ay, si no lo toma mal que lo diga, esa é unha opinión non moi pertinente. Isto non é máis que unha aproximación sobre a que levo moito tempo traballando. Pois está ben, moi ben. Ben non chega, doutora, ni moi ben. Ten que ser chapó. Filla, chegou a señora Tardú e a señora... déjame aprender. Pasen, por favor. Hoxe non disteme da sí, xa sabe como está o mercado. Xa son retencións da gloria, señora. Pero podo ofrecerles un zume. Pomelo e amorosos. Que luxo, pero onde consigue a materia prima? Aí o señor Bravo. No, mérito non é meu. É de Cotán. Ese home consiguiu todo. Que di que consegue todo? O señor Cotán. Pois, gustaríame coñecelo. Bueno, pois digo que vendría esta tarde a buscarme. Por el momento, me voy. Moi ben. Hasta luego. É que, como vai o seu? Tranquila, aquí pode falar. A señora Tabú é de confianza. Pois, sigo na cidade, non? Así que... Mal, a cousa vai mal. Tratei de sair daqui de mil maneiras, pero polas boas non hai quen marche, e polas bravas, Pode ser morrer, non entendo. E iría yo comido por servido. Ai, perdón por o sarcasmo, pero que nesta situación é o que nos queda. Dígame a mí, lembra aquele instante que me mandaron presentar? Cando pedí permiso para sair da cidade? Sí. Contestaron. Non me diga. Sí, quedei toda contenta. Pediron os datos do meu domicilio, dos achegados máis próximos. Pensei, por fin van a estudiar o meu caso. Pois non, era pois acababa morrendo para ver quen comía os gastos do funeral. Como non estou empadroada na cidade, Pois non se preocupe, porque agora nesa cidade a morte é un servizo absolutamente público e gratuito. e de seguirmos así, universal. A ver, nos facemos o que podemos para paliar. Non me cabe ninguna dúbida. De verdade que valoro moito que fan, pero se non me una a vostedes, non é por cobardía, Claro, e se o fose, estaría no seu dereito. Ahora, eu sei que vostedes arriscan a súa vida, teñen unha vida de heróis, pero eu a estas alturas non estou para heroísmos. Que para min realmente é valioso comprometerse a vivir polo que un verdadeiramente ama. Entendo o que di, señora Randel. E non se lle que na desvíe da súa intención. Pero quero que entenda vostede tamén que non é por sermos heróis que facemos o que tratamos de facer. É por honestidade. Honestidade.
o mesmo acaba de decir a señora Rafael. Non empecemos, señora Tabú. Bueno, pero os meus son moi especiales. Claro, é que todo o mundo pensa que os motivos son moi especiais. Pero que os meus son verdadeiramente especiais. Pero os meus son especialmente especiales. Claro, daquela considerase máis especial que os demais. Bueno, digamos que os demais, en xeral, non lles convén esta situación. Que a vostedes... Perdón, cando di situación, a que se refire? Porque ese é un termo pouco preciso. A que vou referir? Xa sabe. Pero dígaseme, home, que por mencionar non se vai contachar. Bueno, Peste, chamas a peste. pois sí, xa sei que está a recoñecelo, pero a mí veume ben esta taza. Claro. Es que dígame que si non fose por esta situación, a vostede tería no vestido. Que yo dixo? Vostede? Sí. De cambio. A cada momento, señor Cotara. Xa sabe, os entendedores. Eu tamén, É un asunto de ben de miradas. Eu xa case tiñas que decir, que pensei que a xustiza tamén. Non matei a ninguén, en todo caso, Cárcere. O traballo forzado, de repente. Bueno, a ver. Nesta situación, como di vostede, o futuro non toca moito. Xusto é que tampouco conte o pasado. Penso que por lo de agora pode estar tranquilo, porque por sorte ou por desgracia, a policía ten outros ansios máis urgentes. Sí, por sorte. Para mí, por sorte. Bueno, ustedes, ¿van a venir conmigo o bueno? Irei, claro, home. Veña. Señora Tabú, Dígame. mentre non soluciono o meu tema, aceptaría vostede no voluntariado. Agardo que sexa por pouco tempo, pero, no entanto, pode vostede contar comigo. Moitas gracias. Señor Cotard, señor Cotard. Señor Cotard, con quen di vostede que tería que falar para... Vostede quere, xa sabe. Sí, Cano? pois por min hoxe mesmo. De acordo. De acordo? Agardo un manaco aí. ¡Qué maravilla! Peste non brilla en zapato que brilla. Disculpe, estou buscando... Pero que mandaron a preguntar ¿Por qué? Digo que lle mandaron por un español chamado García. un español chamado García. Sí, eso foi o que me dixo o señor Cotard. Ah, Cotard, sí. bueno, en ese tal caso, tal García ese hecho menos que usted será señora Gandera. Tamén. ¿Qué le dice? Sí, pero xa sabe, por las boas non hai quen marche, por as bravas poden morrer. Bueno, mientras boas as bravas, están as do medio que é a que eu me dedico. ¿Qué va a hacer? Eu que? Se dedica. Eu sou xornalista. Uy, unha profesión na que se fala moito. Non sei especial. Comprenda, estes son os meus negocios e a única fonte de ingreso. Entón, Isto era un mal meu. Se merda, pero xa morreu, xa sabe de que. Ademais, hoxe en día non hai quen viva disto. A quen importa ter esa profesión. bueno, as boas apariencias nunca están de máis. Ademais, xa sabe que di, non hai muller elegante sen zapato brillante. E isto era o que dicía meu irmán. Toma, aí ten lugar, día, fecha e hora. Para sair da cidade. Calma. Primero, temos que preparar toda a operación. Tracete, todo. E ten que haber unha amplia ventana de oportunidade. Xa. Bueno, isto xa está, son 10.000 francos. O que? Por a operación, hai que juntar xente, desviar olladas e tapar bocas. E logo está a comisión, claro. A ver, se lle parece, doulle agora a metade e o resto o resto marcha. Perfecto. Pois quedamos así, non? A metade agora. E o resto no día das xentes. Bueno, isto xa está. Son 2 francos. Como? Polo lustre, Ai, pero non era unha tapadeira. precisamente. Aquí ten. Pero sería máis convencente se me des unha propina. Oh. Se aí vai a propina, non? ¡Qué maravilla! Haces que non brilla en zapato que brilla.
que últimos horas que vai poder ir por fin no cambio. Pero que boa noticia, non? Desde logo. Si, pero xa ver que deixen poder ir a modo condicionado. Cal é a condición? Que está sen validar. E que hai que facer para validala? Probar, entre outras cosas. Pois probase como todos os solos que nos foron mandando. Pero ese solo seguiron os protocolos e os ensaios clínicos pertinentes. O que ven sendo a validación. O que ven sendo a validación. Eso da validación é moito decir, porque os válidos non foron. Xa. Por iso eu traballei con bases e conceptos moi urgentes. E podes apurar que os meus resultados foron mellores. O que pasa é que justamente, pois, as divergencias ou o proceso de avaliación podería demorarse. E non se pode obviar. Por iso quixen ter esta reunión con vostedes antes de comunicarlo a mí. Vostede que opina, doutora Bea? Eu debería decir que non, pero ao mesmo tempo, pois non sei. Filla, traeche unha mensaxe, non? Era perfecto. Quere que nos reunamos con ela no estadio. No estadio, pero agora o estadio non é... Un centro de confinamento para aparecer. Pois non sei, estará de visita ou facendo unha inspección. Pois imos alá. Sí, todo. Seguro? Sí, seguro. E había que sacar a muller que por fin se vai. Por certo, ten aí isto. Amigos, sí, pero tamén nada tiña por lo que vale. Sí. 5.000, que o resto xa lle dera da outra vez. Oh. Aquí faltan dos blancos. O que? Era unha muller. Explícolle lo. Cando lle deu o sinal, corra a cara a mí. Os gardas ian despistar as portas aí uns minutinhos. Temos moi pouco tempo. Señora Rambé, que fai? O sinal! Corra! Señora Rambé! Señora Rambé? Señora Rambé? Aproveite que eu xeral. Sí, claro. Estaba pensando no de onte.
quedei paralizada no último momento. As ganas que tiña de marchar da cidade. Que foi o que pasou? Se vostede non sabe, Eu sempre me crera allea a esta cidade, que non tiña nada que ver con vostedes. Pero supoño que despois de ver todo canto teño visto, xa son daqui. Pois benvida logo. E sinto que ao final todos os seus esforzos foran en vano. Bueno, todos non. A organización co que contactei para sair da cidade teñen un plan de comunicación co exterior clandestino. Eu vou facer uso del, se a vostede lle interesa, Pois a verdade é que sí, porque o telégrafo funciona tan mal. pois deixo da miña mano. Bos días. Bos días. Pónteme logo que pasou coa prefecto. Bueno, algo me contou o señor Gran, pero xa sabe que ás veces entendelo. A pobre que está fatal desde que morreu a súa filla, pois, resumindo, que levaba case un mes de máis na cuarentena. Iso como pode ser? Pois un fallo no registro, seica. E como non proceso? Que se lle vai facer? Pois xogando con buscar. Os erros administrativos sempre os sostos sofren os administrados. Xusto é que cando me cambia algún administrador. Pois sí, pero xa está na prefectura agardando por nós. Pois sí, ojalá logo. E vostede que? Sigo aquí, non? Pois alégrome. Bueno, se vostedes entenden, claro. Eu non, pero aquí estou, que é o que conta. Sí, dende logo. Unha meseta, señoras! Estamos nunha meseta! Non se precipite. A ver, dende o comezo da pandemia, a gráfica nunca amosara unha tendencia horizontal tan clara. Os casos non crecen. Nin decreto. Por lo de agora non, pero non me negarán que son os números excelentes. Esperanzadores en todo caso, non? Se a esperanza non exclui a cautela. Doutor Castel, eu non entendo a súa frialdade. Despois de todo, este progreso parece ser grazas ao seu soro. Finalmente parece que funciona. Agradecelle o recoñecemento, pero non sei se pensarán o mesmo os que seguen morrendo. Esa teima de ver a botella medio baleira. Entendo o seu entusiasmo, señor Lambert, pero o doutor Castello lle falta razón. Non podemos asegurar pois, que non haxa un rebrote ou que se trate dun efecto estatístico momentáneo. Señora Prefecto, diga algo. Xa, pois digo que aquí se pronunciaron palabras sobre que non sei se temos dereito a reservarnos. Habrá que esperar uns días e ver se os datos a fianza. E de ser así, transmitan a información coa debida trascendencia. Está ben? Habería un plan de comunicación aceitado. Vostedes, saben un momento. Quero comunicarles que vou pedir que me releven. Non me parece mal. Necesita descansar. Non é iso, é que quero voltar. A onde? O Estado, O estadio. E parecelle pouco a cuarentena que cumpriu. como membro do voluntariado. Sei que precisan xa de mí. Se cadra é unha parvada. Sinto que estaría máis preto da miña filla. Está ben? Darei as instruccións precisas. Grazas. E grazas tamén por o que fixeron, bueno, por o que trataron de facer por ela. Non, grazas a vostede. Esa esperanza da que falan, a ilusión esa. Debemos de en certa medida a súa filla. Xa, lástima que para ela xa non... En fin, conformaríame con saber que non sufriu máis do preciso. Non, pode vostede estar tranquila. E a meseta de Marras confirmouse, pero o señor Castel non transmitiu información nin con trascendencia debida nin con indebida, porque pillou na peste en 3 días morreu. Meseta, dice la planicie situada a gran
que di? Instalarme na súa casa. Claro, non di que é botando o hotel. Muller, botar non é a palabra. E que pensan, como tantos outros sitios. Pois por iso, mentes non atopo outra cousa. Mire, o sitio que me acompaña está aí. Xa verá. Que maravilla. A vista é fastuosa, como diría o señor Gran. Ah, Violeta, que tempo que non sei de... Sí, eu tampouco teño visto últimamente. É raro, non? Se claro, está inspirado en Cerrosoro de la súa novela. Pode ser. Que me di? Oh, a vista é... Fastuosa. A ver, que buscar outra palabra. O seu é increíble. Levo media vida nesta cidade e non coñecía este sitio. Non o descubrí eu. Fui cotar, que me dixo ele. Mire, aí o que mar inmenso, aberto, É tan azul como sempre. pero e esa cara de bebé? A estación. Non hai nada máis triste que os trens que non van a ningures. Vaya, algo parecido decía o meu pai. Ah, sí? Era un louco dos trenes. Bueno, dos itinerarios dos trenes, para ser exactos. A ferrovía era o seu libro de cabeceira. A que? Unha guía cos horarios e itinerarios dos trenes por toda Europa. Sabía de memoria, pero que eu lle decía que sei eu. De París a Cracovia. Decíache as combinacións, os transbordos que había que facer, a hora aproximada da seguinte parada. Bueno, xa te digo, de memoria. Era ferroviario. Non, por desgraza, non. Por que por desgraza? Bueno, porque quizás, de selo, a miña vida teria sido outra. Ou quizás non. Se daba son inxusta con él. Era fiscal da audiencia, moi exitoso. Cando cumplí 17 anos, levou a un suizo. Supoño que vai impresionarme. En un principio, conseguí. Pero cando o acusado entrou na sala, que non sei que me pasou, que captou toda a miña atención. Era un tipo insignificante, xulgábano por algo grave. Inocente, non parecía. Pero cando meu pai tomou a palabra, sentín que me invadira unha carraxe ferinte. Xa non era aquel tipo simpático que toleaba polos trenes. A súa boca salían frases sinuosas como serpes, ata cadarnos o resultado esperado, pena de morte. Un éxito máis. Unha noite levantouse ás 4 da mañá. Hacía cada tanto. Eu non lle dera máis importante. Pero esa noite descubrín a razón. Tiña que asistir ás execucións. A día seguinte, cando chegou a casa, eu xa me fora. Bueno, desculpe. É que non sei como lle conto todo isto. Bueno, eu non lle pido, nin lle pido. Igual é polo sitio. Ou se calda xa que se vira que xustamente fala. Por eso mismo, non? Ademais, creo que vostede máis de xa somos amigas. Home, acabo de ofrecer vivir na miña casa. Lo digo. E por que acabou aquí? Para mí, meu pai converteuse en unha pesada. E eu propúxeme purgar a súa culpa. Militei por movimentos revolucionarios por toda Europa. Eu sabía que nesas loitas tamén se pronunciaban grandes sentencias. Pero que nos asegurábamos que as mortes que nos provocábamos eran necesarias para acabarnos un mundo onde non se matase a ninguén. Pero un día tive que asistir a un fusilamento. E non lle direi que a sangre do reo me salpicou a cara, pero a alma, aseguro que total. En ese momento descubrí que eu tamén era unha apestada. Caí nun pozo de desalento e confusión tal que perdí a paz. A miña vida
Desde entón consiste só niso, en procurala. Procurar a paz. E iso como se fai? Pois atopando a persoa axeitada que te axude a procurala. Vostede atopou? Atopei, pero el nunca soubo nada. Por fin! Eu un monte de tempo buscando. O señor Grant, está mal, moi mal. Que ten logo? Pois, non lo sei. Ou creo que sí, pero a médica vostede. Non creo que poida facer moito por él. Eu quería a familia de Boguma, o señor Grant, non quero. Pero quinta boa non ten, non. Pois imos alá logo. Era, non si, doutora? Non fai falta que responda. Se levou un médico eminente como o doutor Castel, por que non debería de levarse a un simple auxiliar administrativo? A peste non entende de clase, señor Ramos. Ni para ben, ni para mal. Por ello solo... Ya, él tamén le puseron, Pero faga o que teña que facer e que sexa o que teña que ser. Total, para mí, o mundo hai tanto tempo que morreu. Pero que diome. Pensan que falo así por la febre, pero no. Nunca estive tan lúcido, nunca. Un mundo sen amor é un mundo morto. E o meu, hai tanto tempo que está morto. Dende que Raqueliña se foi, eu xa non... Non pense agora neso, señor Ramos. O que ten é que descansar. Iso estaría ben, descansar. Pero eu parezo un hombre tranquilo, pero non sabe o esforzo que me supone. A miña carpeta, aí, colla. Non, señor Ramos, agora non é o momento. A mí non me queda momento, doutora. A miña carpeta, aos pés da cama, colla, lea. Nunha fermosa mañá de maio, unha elegante amazona, montada nunha fastuosa egua ratá, percorría as avenidas floridas do bosque de Bolonia. Ai, que... Chapó, A que sí? Sí, xapó. Claro que sí. No. Oh. Acabo de desatarme. Avenida Florida. Por favor, ¿a qué vienes arriba? Avenida Florida. Eso es ridículo. Teño aquí un lápiz, sempre se pode... No. No se puede, esas cosas no se improvisan. Quéimeno. A ver, señor Ramos, non se precipite. Señor Cota, vostede débeme una. Colla esos papéis e quéimenos. É o único que le pido. Quéimeo todo. Lume. Esa es la palabra definitiva. Lume. Morre. Non hai dano, pero todo indica que non pasa esta noite. Doutora! Oh, que fai, señor Ramos? Que fan vostedes que non van dormir a casa? Pero como se atopa? Canso, pero por lo demais, ben, moi ben. Bueno, eso terá que decir a doutora, non vostede? Febre non ten. E o pulso é
misión. De que? Entre flores. Percorría entre flores as avenidas dos bosques de Bolonia. Teño que anotarlo antes de que os meus papéis. Que menos. Como? Dixo vostede. Pero por que non se negou? Vostede sempre se nega a facer o que le pido. Era a súa última vontade. Creo que o sei de memoria. Empezaré de novo. Nunha fermosa mañá do mes de maio, unha elegante... No, non é elegante, era esbelta. Una esbelta. Eso, una folla. ¡Rápido! ¡Una folla! ¡Una folla! ¡Una folla! Bici. Unha rata. Toda viva rata. E que pasa se hai unha rata? Ai, pois que fai tempo que non se vea ningún. Pois agora que o dis, Mira. Oh. Por onde se me quería? Din que as ratas son as primeiras en abandonar o barco cando as cousas comenzan a ir ben, a mal, perdón. Pero tamén son as primeiras en subir a bordo cando as cousas comenzan a ir ben. A resurrección do vello auxiliar administrativo foi como o pistoletazo de saída da tragedia. Que faz? unha pausa para botar o pito. Pero se temos que traballar. Queres un? Non. Por eso. Unha pausa. Así vai o país. Así vai o... Por certo, que sabe da sobra de Armán? Carmán. Tío, o que diabo cambiou o nome? Ah, sí, que ten? Pois mira, que non morreu. Que? Armán? Non, só. A sobra de que? De Armán estaba que morría. Pero nada, diz que lle puxeron aquel aí, Armán está que o leva dentro. Nin a teste aquel. O aquel que lle pusieron en TAS foi o novo solo do doutor Castel, que confirmaba os seus bons resultados cada día. E mira unha cosa, por que non prendes o cigarro? Porque se gasta e hai desabastecemento. No, ti fíjate, total, a peste xa está na sur. Bueno, xa veremos. Seguía vendo escépticos, claro, pero despois de tanto tempo, a ilusión campaba por toda a cidade. Fose por o novo solo do doutor Castel, ou ben, porque a epidemia estaba alcanzando os seus últimos obxectivos, a meseta estadística virou de ver nun pronunciado descenso. Seguía habendo mortes, pero deixaron de ser a regra para converterse na desafortunada excepción. Disculpe, non me desearme. Non vimos por, vimos disacado. Pero, Orde da prefectura. Abren as portas, agora. Non, ainda non, pero tampouco creo que tarden moito, Ademais, xa están a retirar moitas das restriccións. Bueno, ti fíate. Iso digo eu. A ver, fiar, non me fío. Porque o último, xa non é morrer. É a cara de pago que che pode quedar. Pero a peste vai dar res. Ai, miren a doutora Riel. Doutora Riel. Que? Ten alguna carta? Non, na última revista tampouco había nada para vostede. Bon, non importa, mandarei un telegrama. Parece que o telégrafo empeza a ir ao mellor. Eu fui pola mañá, pasei por hospital para dicirlo, pero non estaba ali. É que non tiña moito traballo e saí facer visitas de rutina. Rutina. Desde cando hai rutina nesta cidade? Nunca deixou da vela. A do terror nos últimos tempos, pouco a pouco, a da normalidade. Normalidade. Que quere dicir iso? Pois que teño máis tempo para os meus doentes de sempre, por exemplo. Non se estarán precipitando? Non, eu espero que non. Pero... Filla! Que pasa?
facer así. Pero non pode ser. Agora. Pobre señora Tardu, desde logo non hai dereito. Claro que non, pero xa sabes que para a peste esas consideracións haberá que chamar ao hospital para o traslado. E por que? Se a maldita esa foi vir fora de tempo, nós tamén podemos atender a ela fora de lugar, aquí na casa. Xa coñeces a tabú, non vai querer que se faga unha excepción. Mal que lle pese a ela mesma en unha excepción, pois que sea tamén para ele. Se non estivese estilo, che diría que non, pero... Eu xa estou vacinada co solo ese. Ela tamén, xa ves. Pido cho eu, que nunca che pido nada. Está ben, pero no seu cuarto entro só eu, Veñe poñer outra dose de soro, Veremos que pasa. O que pasou foi que Tarrús loitou, sen abandonarse a situación, sen lamentarse sequera de que a peste atopara nela un último refugio. Ao pé da cama, a súa amiga esperaba impotente unha vez máis, esperando a ver se a praga tamén ali se daba por vencida. Fora, a cidade respiraba por fin aliviada e fresca. Doutora Ríos, paladín da saúde, vencedora da peste. Para a peste non hai vencedores, só vencidos e sobreviventes. Pero, din que van facer unha festa. Sí, iso de o xornal. Claro, tocará o himno, haberá paparota, e despois, festa por todos os lados. As tragedias hai que as contar. E vostede é a indicada. Eu? Sí, vostede estivo sempre en primeira liña. Xa, pero necesito un tempo para... Non deixe que se refría a memoria ni se esmorezan os sentimentos, a sensación, as emocións, todo eso que vostede viviu tan de cerca. Está ben, vou non facer, pero non ao meu nome. Debo a tantísima xente. O que? A crónica da peste. Pero non ao meu nome, o dixen. O de todos. Grazas. Doutora, espere. Non quero un pão. Non creo na sorte. Nin eu, pero eso que máis dá. Grazas. Este regalo de eu. Nada dos.